Bueno, como xa dicía na presentación, reiterar o agradecemento a estes abogados profesionais que, bueno, coñeceron al Alberto Datas desde perfis distintos, dende o comisariado, dende a xestión, dende o galerismo, dende o ámbito dos museos, tamén dende o ámbito docente, e que creo que nos poden dar unha mirada múltiple, a chegarnos un pouco máis a incluso a anécdotas que non coñezamos sobre Alberto Datas, sobre todo divulgar a súa figura, que creo que é o máis importante de xornadas como esta. Vamos a comenzar con unha pequena intervención de cada un deles, e despois abrimos un pouco a preguntas do público, tamén poden ser preguntas entre os diferentes relatores, pero bueno, imos comenzar, ainda que non faría falta presentación, porque todo o mundo sabe perfectamente quenes sodes, creo que tamén é importante salientar o perfil das persoas valiosas que temos na nosa cultura. Vamos a comenzar por Xavier Seoane. Xavier estudou filoloxía románica en Compostela e foi profesor de lingua e literatura galega na Coruña. Dende 1975 ven desenvolvendo a súa actividade nos terreos da creación literaria, da arte, da animación cultural, tanto en prensa e revistas como conferenciante. Nas décadas dos 70 e 80 participou nas actividades dos grupos Acarón e Galga. Foi membro do grupo poético de Amor e Desamor. Dende hai anos ven organizando na cidade da Coruña debates, conferencias, tertulias de carácter artístico, literario e cultural, así como participando en moitísimos cursos literarios, coordinación de premios literarios e na dirección de obradoiros. Publicou numerosos libros, tanto de poesía, arte, historia e ensaio. Tamén foi con Manuel Rivas, Antón Mamón de Lino Brase, fundador e animador da revista e do foro Luces da Galiza. Participou como comisario en múltiples exposicións. Entre elas, hoxe temos que destacar a que en 2009 realiza na Fundación Luis Seoane, cando estaba de director Alberto Ruiz de Samaniego, Alberto Datas, 1935-2007, que foi coproducida, polo que sei, coa Sociedade Estatal de Conmemoracións Culturais, porque no momento en que estaba preparando tamén esa exposición, pois Alberto Datas morre, se converte esta exposición retrospectiva na súa cidade natal nunha sorte de homenaxe, non? Unha homenaxe que a súa cidade tamén lle debía. Pois, máis, moitas gracias a Xavier por acompañarnos. Se queres, vou acompañando coas imaxes que temos nesa carpetiña tamén, bueno, para ter algunha das obras. Sí, se queres poñelas, porque se nos aburrimos, polo menos ven os santos, que sí, neste sí. Mundo das artes sempre moi interesante ver os santos. E entón, o que nós non acabemos, aí está por parte do mestre Datas. Si fixen esa exposición aquel tempo cando a Seoane e a Luis Seoane era outra cousa, pero esas historias hoxe vamos deixalas, non? Da Luis Seoane e demais. Bueno, a idea era que eu falara ao final. Agora, decidiu alterar a orden, eu son obediente, vou facelo, non? Pero quero dicir que, se me alongase un poquinho, cortádeme, porque eu tiña un poquinho de material, porque cando un vai de último sabe que componentes tampos pues van dicir todo o que eu tiña preparado. Entón, bueno, pues ten que preparar a súa bagaxe, ¿no? Entón, eu, se queredes falos e tal, me interrumpides. Se queredes podemos alterar. E bueno, pues alteramos, que empece Marisa. No, que vos diga, son no, obediente. Yo... os protocolos están para romperos. Claro. Toda la vida. Realmente, se queremos empezar por Marisa, pues empezamos por Marisa. Eu a presentación de Marisa, recordamos a de Xavier, esa está. ¿No? Que eu tamén que teño algo preparado e entón mellor dar a chapa. Pois pues como yo no tengo vale, nada preparado, claro. Podéis empezar pues por mí. Pois facemos o seguinte. É mellor que comece Marisa, é mellor. É mellor que comece Marisa. Vamos, sí, vamos a darlle a volta. Non pasa nada por ter de fondo algunhas imaxes de Xavier. No, me importa. Perfecto. Puedes poner todo lo que quieras. Somos ben da última época. Vale, pois, pues, como vamos a comenzar por Marisa, vale a interrupción de Marisa, un pouco sobre a súa... Oh, si quere Marisa, queres Marisa. Sí, hombre. Marisa, sí, Marisa, ten sido directora da Galería Marisa Marimón con máis de 28 anos de trayectoria profesional en programación e xestión de exposicións no seu propio espazo, en espazos institucionais, asesorando na adquisición de obras de arte, valoración a coleccións privadas e públicas. Focalizou gran parte do seu traballo en dar a coñecer e difundir a arte contemporánea galega, sobre todo a emerxente, tanto dende a súa galería en Ourense como intercambios con outras galerías, con edición de catálogos e feiras a nivel nacional e internacional.
Participou en feiras como Arco, Feira de Lisboa, Foro Atlántico de Arte Contemporánea, nas Bienais de Vilanova de Cerveira, LUC, Foro Sur, Art Salamanca, Estampa, Art Santander, Art Madrid, Espazo Atlántico, Jazz Madrid, podríamos seguir un bocacho. Ten colaborado con comisariados nacionais e internacionais, museos, na organización, coordinación, deseño, montase de exposicións. Foi xurado, poñente en charlas, conferencias a nivel nacional e internacional, e actualmente tamén pertence á Asociación de Galerías de Arte Contemporánea de Galicia. Foi galerista tamén de Alberto Datas, por eso os está aquí, nos queríamos coñecer esa parte máis cercana, ¿no?, do propio artista. Fue el principal de mi galería, Alberto Datas, y el primer artista con el que hablé para que pudiera hacer una exposición en mi galería. Lo conocí precisamente con Miguel Fernández Cid en Madrid, yendo a ver una exposición en Anselmo Álvarez, me acuerdo, y me encantó la obra que vi, me gustó un montón, y dije yo, me gustaría hacer una exposición con este artista. Yo no tenía ni idea de cómo se empezaba con una galería, ¿no? Era mi primera experiencia. Y recuerdo que hablé con él y le conté que yo estaba preparando todo para abrir una galería y que me había gustado mucho aquella obra. Y me acuerdo que él me miró y me dijo, ¿pero te gusta esta obra? Y dije yo, pues sí, a mí me gusta mucho. Y me miró con cara rara, debió de decir qué tía más extraña, que dice que le gusta esto, y dijo, bueno, pues vale, pues sí. ¿En qué año pues estamos hablando? Sí. Estamos hablando, esto debió de ser en los inicios del 94. Yo ya tenía preparado casi todo porque abrí la galería a finales del 94. Y efectivamente hicimos una exposición con él, que recuerdo... En mi casa estaban muy alucinados. Llegó el camión con todas las obras y había que fotografiarlas y me ayudaban a descargar. Mi marido, mi hijo, iban viendo las obras, me iban mirando a mí, no decían nada, pero yo ya vi las caras que ponían. Y me hizo mucha gracia porque les pareció algo que me había vuelto loca, que aquello era imposible. Pero luego lo curioso es que mi hijo fue la primera obra de arte que compró, fue una obra de Alberto Datas, cuando él dijo que aquello en la vida le podría llegar a gustar. Y desde luego es increíble, piensas cómo las obras buenas se mantienen en el tiempo, cómo sigues viendo obras de él de hace 30 años y siguen siendo como si fueran de ahora mismo. O sea, un gran artista. Y él era muy, muy poco dado a ni a mostrarse ante la gente. A él lo que le gustaba era meterse en su estudio cuando tenía su rato, por las tardes, a pintar, que nadie le dijera nada. Se negaba a ir a exposiciones, que yo le insistía mucho en que era muy importante poderse relacionar también. Y le decía, hombre, tú estás en Madrid, debes de ir a las exposiciones cuando hay en el Reina Sofía, en tal sitio, debes de ir, que te vean, hablar con la gente, conocer a la gente. Le horrorizaba ese tema, no le gustaba nada, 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 nada. Y bueno, fuimos trabajando juntos. Yo al principio, cuando monté la galería, quería enseñar en Orense. Yo tengo una galería pequeñita, en un sitio poco importante como es Orense, donde... Dices, desde ahí poco puedes hacer, ¿no? Pero quería enseñar en Orense que había otro arte que no era exclusivamente el de los artistas que viven allí, ¿no? Es un sitio muy dado al artista local y era lo que conocían. Y yo quería enseñarles eso. Pero ocurrió que empecé a trabajar con artistas muy jóvenes, recuerdo... a Salvador Cidrás y a Vicente Blanco. Vicente estaba en segundo, tercero de carrera cuando vi sus obras, y me entusiasmé por los artistas jóvenes, por el que está empezando, y a mí me gusta y ayudarle a tirar adelante.
Y siempre procuré buscarles padres adoptivos que nunca se los encontré. Fue horroroso. Es un trabajo como de chinos. El intentar meterlos en galerías, pues, importantes de otros sitios donde los puedan llevar a ferias internacionales, que yo, total, sí, hacía muchas ferias, pero Arco quizá era la más importante de todas, pero nunca, por mi situación familiar y tal, nunca quise salir. Y bueno, con Datas, por fin, con Nieves Fernández, con la que yo había trabajado bastante, o sea, habíamos intercambiado cosas y tal, se entusiasmó con la obra de él y empezó a trabajar con él, y fue la que le llevó a Chicago, fue la que los empezó a sacarlo fuera con formatos muy grandes, que era lo que a él le gustaba. Cuando yo empecé a trabajar con gente tan joven, Alberto siempre me decía: ¿tú no crees que yo no pinto nada en medio de estos jóvenes? Y yo decía, pues no sé, porque yo siempre he sido como... Me han gustado cosas muy diferentes, o sea, no me centraba en un tipo de arte, sino que me interesaban muchos y muy diferentes. Y él decía, es que yo estoy aquí, se veía en Arco, en medio de las obras de los artistas súper jóvenes, y decía, yo no sé qué pinto yo aquí. Yo decía, pero ¿qué vas a pintar? Eres el artista principal, o sea, era el más importante de todos, ¿no? Y él estaba siempre, cuando estaba en Arco, siempre venía él, todas las tardes venía allí. Estaba muy bien aquello. Me hacía mucha gracia cómo se reflejaban en él todos los años que estuvo en Italia. Él había estado en la Academia de Roma, después estuvo, ¿dónde fue? En Venecia también, que estuvo allí tiempo y tal. Y debió de dejar muy buenos recuerdos, porque no sabes la cantidad de señoras que pasaban por el stand a preguntar si estaba Alberto, que venían a saludarlo porque lo habían conocido cuando estaba en Italia. Y dije yo, qué bien lo debió de pasar. Y tuve una relación con él muy buena, muy bien. Procuré defender su obra, no, dentro de lo que yo podía hacer, que no era demasiado. Y él... Fue una pena cuando se murió sin ver esa exposición en la Seoane, que tenía mucha ilusión por ella, porque nunca consiguió tener esa gran exposición en su ciudad, que era lo que él soñaba, que le reconocieran en Coruña su obra, y no hubo manera. Y después de haber fallecido, tampoco he sido capaz de conseguir que se le haga la exposición que merece su obra en un sitio importante, y nunca, por unos motivos o por otros, siempre se ha venido abajo el proyecto y nunca se ha podido hacer. Y creo que es uno de los artistas gallegos que no han tenido el reconocimiento que tendría que tener la obra de él. Esa es la experiencia que yo he tenido como galería con Alberto. Y no me quiero meter en otras cosas, porque con estos dos señores al lado, pues tú verás. Ellos. Damos paso entonces a ellos después. Sí, sí, sí. Yo te quería preguntar también, antes de pasarlas, la relación con Galicia, a pesar de estar prácticamente la mayor parte de su vida y su trayectoria profesional fuera, estaba presente. Bueno, vemos por ejemplo ahora unas obras que sí que en los tonos, en las naturalezas, podemos ver de forma latente alguna galleguidad dentro de esa obra. Hombre, yo me imagino que él, como gallego que era, y con el amor que le tenía a Galicia y con sus veranos que pasaba en Galicia y tal, me imagino que sí. Yo soy incapaz de saber si en una obra hay esa influencia o no la hay. No lo noto. Lo que notaba yo muchísimo en su obra era su estado de ánimo. Eso sí que yo lo notaba mucho. Le decía, estás pasando una época fantástica, estás muy alegre, muy bien, ahora estás más pesimista. Eso lo notaba yo mucho en su obra. Ahora, me preguntas si, pues no sabría decirte. Él reflejaba mucho en su obra lo que estaba ocurriendo en el mundo a su alrededor en cada momento. Eso sí. Mucho.
El resto, pues no sabría decirte. Podemos entrar a las personas. Pasamos entonces a... O Javier... Como queráis. Sí, Javier, el último remate. Bueno, hasta luego, entonces. ¿Cómo? Si quieres falar ti, fala. No, yo no sé yo qué decir. Como mirades, yo entendí que ibas de último, pero podemos ir ahora contigo, sin problema ninguno. ¿Sí? Bueno. Pues entonces, pues, estoy muy, totalmente de acuerdo con el retrato y a reflexións de Marisa, porque é certo, eses trazos personais, esa dificultade na recepción da súa obra. Bueno, sabemos que el, é un home que claro, aborda os mundos que non son convencionais, e entón pues, hai unhas dificultades moi grandes, sobre todo fronte ao gran público, e incluso ás veces fronte a públicos máis restringidos, ¿no? Datas, eu preparei unhas fichas así un pouco para fazer unha trayectoria global de datas. Datas, o que tiña era unha solidez académica ao máis alto nivel. Foi un home que adquiriu esa formación. Tiña unha base rigorosa e empírica, como non moitos artistas logran, como alumno e logo como profesor, ademais, claro. Pero isto non impedía que el fora un espírito moi independente e moi libre. De feito, en algunha ocasión, el reflexiona que se el non estivo moi pendiente dos mundos, digamos, de vender máis, de estar na sociedade, que foi porque a él lle permitiu en gran parte a condición académica o manter unha independencia. Tiña o seu sueldo e tiña a súa dinámica, e entonces él facía o que ti dixo, que lle gustaba estar metido no seu mundo e traballando, porque era un home nese sentido desa liña. A súa trayectoria global, sintetizando así dunha maneira un pouco excesiva e bruta e excesivamente sintética, é a historia, quizáis, da liberación das ataduras formais, das ataduras do aprendido, que foi moito. É dicir, é unha trayectoria a procura da expresión e a personalidade propias en relación cos rexistros estéticos do seu tempo que lle resultaron a él atrativos, que foron moitos, por certo, e que contribuíron á súa cosmovisión creativa. A súa vida, bueno, pois ele empeza unha vida en provincias, entre comillas, en tempos moi duros no franquismo. Ele nace no 35, no ano da fame, que o 42 ten 7 anos. Colle toda a posguerra nunha provincia en Coruña, con forte represión que houbera. Nese período, aos 10 anos, empeza unha certa descoberta da vocación, pero con dificultades. Un neno que se fose dedicar a arte ou a escribir, pois sabémolo todos o que era naquel mundo. Aí hai un momento en que o pai incluso se enfada con él, rompe unhas pezas, chamalle, non sei se pintamonas ou unha expresión así, pero a nai entra, as nai sempre ven na penumbra, apóyao e deciden que entre na Escola de Artes e Oficios, que foi unha boa decisión. E ali é un alumno brillante, esforzado, como foi sempre. En a Escola de Artes e Oficios da Coruña, pois era unha escola pois moi convencional, moi de provincia, pero tamén había un grupo liberador que levaba Mariano García Patiño, que era un gran acuarelista. Foi profesor meu, por certo, no Colexio dos Maristas, e recordo moi ben. E había compañeros de datas como Fina Mantiñá, Celeiro, pero bueno, non deixaba de ser un grupo provincial, non, que había que olfatear e ver as cousas que había, que era moi pouca a información que chegaba realmente. Logo vai á Escola de Belas Artes en Madrid, fai unha trayectoria de estudante espléndida, e logo está con Saetti, como comentabades, en Venecia. Saetti máis ben con pintura mural no ano 61 e 62, e logo retorna, e logo fai tamén, restaura a obra de Luca Giordano no Escorial, porque claro, ele tiña unha man que valía para restaurador ou que lle botasen en cuestión técnica, obviamente, ¿no? E do 65 ao 68 retorna con unha pensión á Academia de Roma. Estes tres anos, do 65 ao 68, van ser decisivos, porque son non só o que ve ali en Italia, sino o que viaxan. Son tres anos nos que viaxan moitísimo con Estrella. E a Estrella coñeceuna en Madrid, foi un flechazo cando el foi á Escola de Madrid,
E foi unha vida de por vida dos dous de sempre, é dicir, matrimonio moi unidos. Ela era artista, ela dedicouse máis ben a educación, e ela foi un respaldo absoluto para él, obviamente. Entón, neste momento, viaxan por Europa nun Fiat 1300 de cor gris, e hai un álbum que ela recompilou, Estrella, en branco e negro daquel tempo, que parecen fotografías de cine realista italiano, do neorealismo italiano, e realmente visitan, bueno, cantidade de países europeos e tamén a propia Italia. Museos antigos, museos modernos, casas de artistas, pues, exposicións, claro. Nun momento que en España non se vía prácticamente nada, ou moi pouco, pois él está aí en Europa dos 65 ao 68, ve moitísimo, obviamente, non? Logo retorna no 69 profesor de colorido e de composición en San Fernando, e logo vai seguir sendo profesor e acaba sendo emérito da Facultade de Belas Artes da Complutense. Hai un momento, unha estancia enxerrada do ano 75-79, que el se encerra, un pouco como eremita, aí a pintar, e é cando el vai facer o seu gran proceso de ruptura e de apertura de horizontes en todos os planos. E, entón, el é un home que vive en Madrid, con alternancias veranegas e frecuentes viaxes a Galicia, como se comentou. Ven a Bastiagueiro moito. A principio viña tamén aquí a Galicia do Sur, de veraneo. Estaba, pois, con Laseiro, con Pérez Bellas e a muller Mercedes Ruibal era, non? Con unha serie de artistas, e logo, sobre todo, en Bastiagueiro, na Coruña, e en Mera. Nos últimos tempos albergaba, teno comentado comigo, a posibilidade de comprar un estudio en Galicia, e como xa estaba liberada de ataduras, quizáis se tería sentado moito máis para traballar, porque ele estaba moi gratamente aquí. Eu recordo moitas veces de velo paseando estas praias que eu frecuento e encontrálo por azar ali dando o seu percorrido. Hai un momento tamén que nos anos 70 que ele estivo no grupo do Escorial, está Viola, está Cristóbal, está Calvo, e aí se forma un grupo humano. É un momento interesante na súa trayectoria, e logo é un momento da Atlántica que o chaman e él participa. Eu creo que é dos grandes artistas de Galicia e de Atlántico, obviamente, non? E esta é a vida máis ou menos dela. Quero dicir que é unha vida moi normal, é unha vida dun artista moi vocacional, que vive cara dentro, cara ao taller. Hai unha reflexión aí xa de moitos anos de Fernández Iz, que eu sempre compartín, que ten dito iso xa hai moitos anos. Non sei se foi naquelas exposicións que facía o xornal en Madrid. E que data ser un artista de taller. Aí lo que lle gustaba era pintar. Ele pasou moito da súa vida na caverna platónica do taller. E claro, todo este mundo, estas gramáticas tan densas, non saen do azar, saen dun traballo de concentración, de longo percorrido, de dedicación e de estar atento ao mundo, alerta a si mesmo, e estar esponsosamente recibindo as pulsacións da arte, do que se vai producindo, e olfateando por onde vai o ceigueis social, histórico e cultural. Entón, un creador moi entregado ao seu, de introspección, de estudo, que morreu moi xove. Morreu xove, porque realmente estaba nun momento espléndido. El sentíase pleno de enerxías, con moitas cousas que dicir. Eu neses últimos momentos tratei no bastante, algunas veces en Madrid, outras veces cando vivía en Galicia, pero realmente as musas, as parcas con el non foron xenerosas, porque el estaba pintando como un rapaz, e se notaba esa enerxía, ese sentirse renacido, con unha vitalidade poética, expansiva. Ele é un artista, por retornar aos inicios, de vocación, foi moi nova aos 10 anos, pasou unha longa tempada na cama enfermo, con aquelas tuberculosis que había moito naquel tempo, e aí ele fai as súas leituras, descobre Van Gogh, e iso marca, isto é un tema que se podía profundizar moito, as cabezas, Van Gogh, expresionismo, e tamén Rembrandt, en certa maneira. El comeza a debuxar e copiar retratos de Van Gogh, fai bodegóns cun rapaz que se chamaba Creo, compra unha caixa de pinturas na drogaría Villar, que estaba moi preto da súa casa, e pintaba mariñeiros e vagabundos, porque o pai tiberan dous barcos, entón conseguía algún mariñeiro que tiñan rostros moi curtidos, e tamén vagabundos. Era moi robusto
gustos expresionistas, é o que comezou facendo. De feito, hai unha anécdota que recordo, unha vez veo a miña casa, nos vivemos ali en riba do porto, xusto onde descargan os barcos. Isto non foi hai tantos anos, non? E chegou e subimos e de repente desde arriba, claro, viu debaixo todo o porto e todo tal. E notei que lle daba un golpe emocional, notei como e dixo, e que pasa? Ah, é que aquí é onde viña eu de rapaz, de madrugada e demais co meu pai, e víase de lonxe, daquela non había dique de abrigo, incluso víamos de lonxe vir o barco. E se viña moi afundido, meu pai non vía moi ben, eu vía mellor, me dicía, oye, como ven o barco? Se vía moi afundido, é que viña boa pesca, xa, tal. Porque el tiña moitas vivencias dese mundo do mar, non? E eu foi un momento que non notei emocionado. En canto a evolución artística, hai dous traballos moi importantes. De la Academia al Vitalismo Pictórico, que é a súa tese doctoral, e outro que se titula casi igual, pero ao revés, que de Simón Marchán. El vitalismo artístico triunfa sobre la academia. Parece que se invertir a os conceptos, non? Son moi importantes para elaborar. E a verdad que esa foi a transitoria del, a liberación dunha gran formación académica cara a outros horizontes. Na Coruña, a formación académica pois, foi limitada, aínda que moi sólida no plano tradicional, no plano clásico. En Madrid pululaba él, estaba Alcorlo, estaba Zarco, o que se máis admiraba era Antonio López, Vázquez Díaz e Pancho Cosío interesaban moito os artistas. De feito, son artistas que influen nel nos cadros das primeiras épocas, non? No que ten Danai e outros. El Prado, obviamente, ali está el Prado, como gran escola. Logo vai a Italia, Seti, pintura mural. Algo lle quedou de mural e a tendencia mellor tamén aos grandes formatos. A ver, ser un tema a analizar e profundizar, non? Non como técnica de pintura mural, que sí, en algúns cadros se notaba naquele tempo, pero quizás non despois. Logo, en Italia, o coñecemento de Bacon e Giacometti. É unha cita que teñía un pouco longa del, en todo caso, despois, se hai tempo, a comento, porque el cando ve Giacometti, pum, é como cando San Pablo cae do cabalo e é un impacto moi grande. É un artista no que el se sinte referenciado. Eu quero ser, como é aquí, aí, isto me atañe. Isto é algo que a mí me interpela, non? E logo en Italia coñece a Gorky, os americanos, a Polo, de Cuni. El coñece tamén a Cobra e tamén nas viaxes que fixo nesas, que tamén foi por Holanda, Francia, todos estes países. Os alemáns, moitos deles vai coñecer posteriormente, claro, cando emerxen Basel, Kiefer, Gunther Fort, esta xente obviamente son para el compañeros de liberación. En Italia coñeceu moitos vanguardas italianas, tanto as históricas, de Quiricos, metafísicos, Morandi, todos estes, como logo Fontana, Burri, Bedoba, un artista moi interesante, non moi lonxinco aspectos de datas, non? Bedoba, Gutuso, Bach, Capogrossi, en todas estas viaxes por Europa, claro, viu moito, e logo el, claro, tamén viu moito de museos antigos, viu cousas de... El coñecía Otto Dix, de Gros, de Ensor, incluso en España de Solana, é dicir, artistas cos que en certos momentos se poden trazar liñas de confluencia, non? Entón, Marchán deste proceso todo formativo, Marchán fala de dúas etapas, é dicir, a primeira formativa, de inicios aos 69, cando expón na sala de edad, pero logo di da 69 a actualidade, pero di Marchán que no 69 hai como ao 75 hai como un retraemento, é como unha volta, apúntase a liberación, pero como se retornase, e é cando é a serie das camisas, das camas, dos pregues, de todo eso. Entón esa eclosión interrómpese. Esa eclosión volverá a partir do 75 e xa logo xerará como un continuo no que terán que vir no futuro os estudosos a delimitar moito máis, a afinar cos seus mecanismos de análise e reloxería, pero xa é un continuo no que xa hai unha voz datas e xa hai registros variados, pulsións, retornos, idas, pero bueno, xa hai unha voz datas e hai un mundo datas. Na temática, el claro, comezou facendo todo o mundo naquel tempo, figura, bodegón, paisaxe e retrato. El falou en algún momento de realismo intimista, o que facía un realismo intimista. Pero logo iniciou esa ruptura formal en pezas como Escena Siciliana do 68 e Vítimas de Sicilia, que do 68 tamén, o 69.
Máis logo ven as camisas, ese mundo, que é un mundo dunha pictorialidade, como sempre, nel, riquísima. É como cando vemos un poeta que domina o ritmo e a forma, un novelista que domina as artes narrativas, un cineasta ou un fotógrafo que está na súa salsa como un peixe na auga, na visualidade, non? Pois datas nos elementos da pintura, cor, composición, pincelada, o que a mecánica técnica, o traballo, esa enjundia de que a cociña, que aí é espléndido, non? E entón aí se nota moito iso. De feito, hai coleccionistas que buscan moito esta época, que é unha época tamén de extrañamento, hai un extrañamento, a pesar de haber unha grande objetividade, e hai un expresionismo latente que en daquel figurativo e objetivo, pois que parece que o quere romper desde dentro esas pezas, non? Marchant ten falado da fenomenoloxía da experiencia vivida dos obxectos. Por que a maior esas tantas cousas de tecidos? A nai tecía, e el ten falado de recordos deso. Non o sabemos, pero datas que era moi prustiano, pois pode que ese mundo lle influíra para a elección en concreto, entre outras, porque os temas non son nunca simples na arte e na creación, nesa cuestión. As teas todas estas teñen momentos matices intimistas, ontolóxicos, existenciais, pero tamén sociais e humanos, moi a fondo. Ele sempre é un artista moi humano, moi social. De 75 a 79 reclúese en Serrada e aparece a transición definitiva e a pelexa consigo mesmo, a liberación do aprendido. Desaparece a referencia do obxecto como valor representativo, e o que xorde son ese mundo de datas, un mundo tan rico, ¿no?, con tantas ideas que é imposible abranguelo, é imposible sintetizalo, ¿no?, difícil. Multiplicidade de linguaxes e rexistros nunha soa peza, ¿no? Eso é unha cosa moi ideal. Exploración da aleatoriedade e o azar, integrados a favor. Sae a relucir o mundo do subconsciente, do consciente, do arcaico, do primitivo, do xistual, do instintivo, o cal será aínda moito máis relevante quizáis a partir do 85. Non é fácil sintetizar toda esa produción desde que rompe as amarras. Hai tamén un moverse entre a abstracción e a figuración, pero sin complexos, non lle estorba. Aí é moi posmoderno nese sentido, non? É dicir, non... Logo hai unha gran enerxía. Hai unha serie de palabras que sempre saen con a enerxía, vitalismo. Hai un vitalismo como agonal, de loita, non? De epifánico, paixonal, forza, tensión, batalla co lezo. Son cousas todas que parece que nos xorden espontáneas, nada máis vemos a obra de datas. Un ten a sensación, non sei se correta, de que cando ve esas pezas de datas tan, como dicía Bretón, que a escritura automática se facía co pensamento na boca, ¿no?, son moi emulsivas, moi expulsivas, moi emersivas, ¿no? Entón, eu creo que tiña que quedar exhausto destas catarsis, porque a enerxía nin se crea, nin se destrue, transformase. Para meter tanta enerxía nun cadro ten que haber moita dentro. Cando metiches moita, tens que quedar valeiro. Cando fixeches moitas pezas con esa enerxía, é que tens que ser un superdotado físico de alguma maneira. É dicir, para a pintura non é só enerxía psíquica, sino unha enerxía física realmente, non? Quizá lle pide máis que ao poeta que está no co papel, non? Entón, unha pintura para conmover, para conmocionar, de gran forza expresiva e emocional, que explora moi a fondo os sustratos, sedimentos e laberintos da psique, para nun pulo pulsional enérxico exteriorizalos e encarnalos en ricos magmas emersivos, pululantes, dun vitalismo enerxizante, rotundo, moi, moi expresivo. En moitísimas obras hai unha sensación sempre de densidade. Tamén en datas xorden moitos es conceptos. De feito, en unha ocasión comisaría unha exposición que se chamaba Urbe Natura Cosmos en Santiago, fixo unha poética e el falaba diso. Son conceptos como densidade, acumulación, saturación, proliferación, logo cunha sensación de caos, desorde e confusión, unha gran tensión dramática e de violencia, de hacinación incluso ás veces, coa presenza do absurdo e do irracional, do aleatorio e do heteróclito, como tamén dixo Marchant, ¿no?
son en xeral grandes formatos, son formatos moitas veces épicos que crean como unha babel visual moi rica en dialécticas e contrastes. Eu creo que é moi dialéctico, ¿no? Creación e destrucción, ou destrucción e creación, orde e disgregación, materia biolóxica. Moitas veces non sabemos se estamos en materia biolóxica, pelásica, vegetal, orgánica, tanto do orgánico como dos órganos, como falou Marchán, ¿no? Materia biolóxica, materia psíquica, eros e tánatos, erotismo e morte están moi presentes, estas pulsións creativas e destructivas, tragedia e farsa, moita farsa, o humor grotesco. Aí notábase a beta galega, a súa retranca, sátira, non? E estamos na cidade de Castelao, de Pontevedra. E ás veces algunhas as series dos Cadros das Máscaras Longas lembranme o panel, a vitrina das máscaras de Castelao, que se conserva no museo, non ten nada que ver no Museo Carlos Maside, pero xo recorda, porque ponto de esa emerxencia de máscaras, non? E logo natureza e polis, non? E logo todas esas alegorías del do consumismo, da alienación, porque era un pintor moi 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 humanista, moi político e moi social, non? Entonces é unha pintura polisémica que vai do matérico social, do xerminativo ao poluído, da antropoloxía ao azar e ao caos fenoménico, nunha civilización que moitas veces nos parece enferma e exasperada, non? Unha lectura que diría desta obra, se avise de repente un primitivo nunha caverna ou un home do Renacemento, non? Penso moitas veces iso, non? Pintura del ou xente como é. Logo a técnica. A técnica é un home ubérrimo en recursos, de estrategias múltiples. Eu boto de menos aquí os estudantes de arte, porque se eu fose estudante de arte, un dos mestres, a son calidades que aprendería era este, porque o despregue formal, expresivo, de trazo, de artisticidade, de pictoricidade, de plasticidade, para min é dunha densidade extraordinaria, que eu me poño ante estes cadros e recoñezo que me esgotan, é dicir, me poño ante este mesmo, non? Por onde comezo? É que non sei por onde comezar, e quedo fascinado coa variedade que decía aquel crítico, non sei se era Brasso, miocinética do trazo, non? Aquí hai manchas, aquí isto é unha liturxia dunha potencia, dunha variación e logo dunha musicalización global do cadro, que eu quedo asombrado, non? A mí me esgota no bon sentido e me exixe e me dá moito. Recoñezo que é como unha vaca cuxo tetún se pon a muxir e dá moito leite, non? Entón, claro, el coñeceu tamén o mundo tradicional como o propio Picasso, que logo, cando se libera esa eclosión vertixinosa, polifacética e polifónica que el fai, crea un repertorio incrible do facer pictórico e o xogo do debuxo e do desdebuxo, el que tanto sabía debuxar. Entón xerase como un jazz visual, é como un ring, un campo de batalla, unha cartografía que é como un sismo plástico, e eu creo que é unha viaxe tan radical como a da música contemporánea a partir da escola de Darnath, Stockhausen, de Berio, de Boulez, de Nono, esta xente, non? É dicir, e eu moita vez teño falado con el por teléfono, el escoitaba, estaba traballando, oía a radio a dúas, o canal dúas, a da clásica. Entón, e dicía, estamos coa mesma, día melodía, escoitaba dele, e escoitaba moito de fondo. E claro, ele é un pintor, ademais, de pazos, ele era patética, Beethoven, non? Ele gustaban os artistas moi... Entón, datas, e ademais isto fai non a pintura e fai non o debuxo, porque eu creo que un dos grandes debuxantes que deu Galicia, eu diría que se expoña, esa pode ser unha gran exposición a hacer en Galicia, xa, só debuxo de datas daría unha gran exposición, porque hai moito. Entón, xera, rematando, unha eurimia dinámica das formas, trazos, liñas, tramas, borróns, manchas, grafismos, signos, caligrafías, tachaduras, veladuras, chorreos, citas, colaxes, palabras, é dicir, é unha gramática de formas e de signos impresionante.
é unha apoteose do traso e do fragmento. Unha urdime, eu creo que ese concepto tamén é moi importante, os escados que ele ten con trazas, con urdimes, que quizá nunha liña como Gunter Ford, pero distinta, e como estes artistas que allí interesaban realmente. E ademais nunha reflexión, porque dátase un pintor moi variado, e moita vez non sabemos cando estamos con ele. Nun aspecto social, nun aspecto matérico, ou en aspectos incluso científicos e tecnolóxicos. Porque moitas veces esas tramas parecen como as tramas de xeración e xestación da propia prebioloxía, dos propios elementos prebiolóxicos, dos propios elementos prematéricos. É dicir, é unha obra complexa e polisémica que realmente necesitará exexetas a fondo. Bueno, aquí temos un gran exexeta, entre outros, non, que algúns o abordaron xa e moi ben. Estou pensando en Marchán e Antón Patiño e outras persoas, pero realmente un artista para análisis plurais, non? Entón, xera todo ese mundo de faceres e desfaceres como un gran desconstrutor do debuxar tradicional, buscando polifonías no aberto e no expansivo, non? Nestas últimos anos as súas obras sempre son moi contundentes, incluso ás veces, pero hai veces hai un horror vacuo a través desa densidade, non? Esa densidade inusual. Son complexas cartografías, palimpsestos quizáis do estado psíquico, existencial, productivo e social dos individuos, da nosa sociedade e incluso diría da nosa civilización. E máis que como homo sapiens, ás veces parecemos aquí homos delirantes ou títeres, banais, movidos polo consumo e a banalización. O xogo, o homo ludens, tamén ten moita presenza aquí, moita dimensión neste mundo tamén tan tráxico e hilarante. Porque eu creo que Datas é un pintor dos que coñeces, o teu en Galicia, dos que ten maior trascendencia a nivel de análise do ceigueis do mundo que el vive contemporáneo. É dicir, estas obras son como mapas do que nos está acontecendo, de moito do que nos está acontecendo, ademais feito cunha inquietude radical por un espírito que ten e que está alarmado, está en alarma e que recibe iso e que o está remoendo na formigoneira e que o está relanzando a sociedade, porque eu vexo moita lectura da polis, dunha civilización poluída, contaminada, é dicir, é unha obra dunha intensidade rara, fora do común, que traza unha epistolomoloxía da psique. Antón Patiño falou de psicografías dun palimpsesto emocional e que ten unha tecné que o converte en mestre para que o queira aprender. Este vencello a problemática do seu tempo empatiza, ou eu creo, por exemplo, con esa civilización de pratos rotos que nos a Snabel, a modo dun Snabel, non? Ou do mundo patas arribas dun Baselitz, non? Ou da destrucción absoluta e radical como en Kiefer, aínda que nel non é tan radical, ou de trazos e manchas a Twombly, ou das alegrías visuais dun Jan Bos, ou dos ecoares biolóxicos, vegetais e orgánicos dun Kirkeby, ou dos muros dun Basquiat, dos grafitis desta sociedade, non? Entón, en Datas, para rematar, artes, conciba arte como un proxecto poético, creativo, e un proxecto moral de indagación no mundo e na vida, non só na vida individual, son na vida social e colectiva. A arte como unha forma de expresión e de coñecemento, de comunicación, é moi importante, e de testemunha, e incluso de denuncia. É unha arte como viaxe de exploración e enriquecemento do ser humano, de ética e de estética. Pintor da polis, por tanto, eu creo que nos vemos refletidos nesta diagnose, nesta Babel visual, ese consumismo que decimos, esa alienación, esas mulleres, ese tratamento que él demostra da muller cousificada, ¿no? A banalización corporal e sexual, o ruido e a polución comunicacional, sonora e visual,
a desintegración discursiva e comunicativa, eu creo que é unha idea clave en él. Esta babélica confusión, por tomar unha expresión a Babel de Steiner, o que pasa é que Steiner concibía a Babel non como un elemento negativo, sino un positivo. A Babel non era negativo, sino que era unha amosa, precisamente, da complexidade e da variabilidade e do variado rexistro humano. Non a concibía negativa. Pero realmente esta Babel que se nos presenta aquí si é unha Babel da confusión, da turbulencia histórica, da disonancia, por decir, tamén en termos musicais, non? Turbulencias urbanas, sociais, existenciais, deriva, delirio, e sobre todo esa banalidade e esa farsa. É dicir, aí o títere moitas veces en datas, en moitas obras, parece que desparaza a persoa. Iso que ele é un pintor de cabezas, é un tema que teríamos que analizar, a cabeza en datas é esencial, non? E logo, iso sí, tamén hai un rexistro nel que me parece moi curioso e distinto a este, que ese rexistro como órfico e musical. Eu creo que Datas estaba entrando nos últimos momentos, nun momento grato da súa vida. Por iso, eu que tratei algo nos últimos tempos, senti moito, para min foi unha ferida, un sufrimento ver que morreu, ademais, nun momento que estábamos tratando de facer homenaxes e de... Porque unha que encontraba cheo de vida e outra porque surdían incluso obras, non? Eu creo que o notaxe des, hai obras no último momento totalmente abstratas que eu teño conversado con el que decía que dixo, pero Datas, como fixeches isto? Porque é dunha frescura, esa frescura que eu creo que chega aos artistas en momentos dun gran alento, dun gran elán inspirativo, e cando xa están o de lá vivían e do mal, non? É dicir, cando xa non lhes importa que están, se sinten contentos, entón, aí vai. E entón, son esas pezas, moitas delas en papel do último período, que teñen unha beleza cromática, unha no trazo, unha frescura, unha musicalización, e eu creo que aí ian xurdir moitas cousas. E outra cousa curiosa que estaba xurdindo era o retorno dos panos. Os panos que el fixera están retornando, creo que aquí se viu algún, pero retornaban no final co pano pegado, como colaxe, colle unha tela, incluso das que tiña no chan, manchabas e tal, e integraba e demais, non? Claro, é típico nun artista, cando está moi na madurez, un retorno odiseico, uliseico, as orixes, porque retornan as claves, non? As claves foron profundas e ábrese e os ciclos e péchanse e volven os retornos. Eu creo que estaba nun momento extraordinario e que a morte, por desgraza, trocou un work in progress en plenitude e expansión, porque estaba pintando como un rapaz, de verdade. Eu foi cando eses anos, e eu creo que xa ademais ia deixar responsabilidade, estaba cortando todo con, digamos, con o mundo académico, e aí a ter moito máis tempo. E esa idea dele de ao mellor facer un estudio ali, eu creo que aí foi unha pena que os destinos non o tratase ben, porque se lle outorgase 10, 15 aniños que ben, yo podía ter outorgado, sí, non? Sus pois nos últimos anos foron obra malísimos. Al final de todo foi terrible. Sí, sí, el teña o do 30º, sufría moito, pero... Por unha tontería me decía que se volvía loco con el dolor que tenía, sí. Que foi... Sí. El teña o do 30º era unha dor moi grande. Pero xa digo, logo no tal estaba cheo de desexo de facer, o sea, como quen vai iniciar un período novo realmente, non? E bueno, é un artista, desde logo, que eu estou totalmente de acordo con o que dicides, o que ten dito Fernández Cid e outra xente. Eu creo que un dos grandes artistas de Galicia. É un artista moi denso, un artista moi profundo, un artista cunha obra para mergullarse moi a fondo nela, unha obra que ademais ten esa... ese mergullamento no colectivo que non é doado, porque normalmente estamos vendo o co da pandemia, non? Normalmente na arte as lecturas e as visións e as decantamentos necesitan un tempo afectivo para ir decantándose a sensibilidade
e agora empezas a ir o da pandemia, empezas a seguir novelas, poemas, cousas que... Pero eso leva tempo, esa sedimentación. Pois el realmente, el tiña unha perspectiva moi presente da nosa sociedade. O sea que parece que era un tipo moi recluído aí, na súa caverna platónica, pero era un home moi político no máis nobre sentido e cunha inquietude moral polo mundo, un home que ademais, por exemplo, e temos que facerlle un recorde en homenaxe a súa muller, que o seguiu moitísimo, e un home que cando tivo os fillos, porque estivo moi maior, dedicouse moito tempo, e aí uns anos, el sabía, algúns anos en que el puido eclosionar antes, pero el se dedicou moito aos fillos, que é un feito moi fermoso, no? E moi entrañable, é dicir, era un home dunha sensibilidade moi profunda, moi para dentro, pero cun calado, e que non decía unha palabra que sobrase, no? E non criticaba negativamente tal, cando algo non lle desagradaba, pero, bueno, entendeme, pero non, era un home elegante. Foi un home moi atractivo, moi guapo, sei que as italianas que viñan a mellor tarde o recordaban de prevación. Un galán italiano daquela da época nas fotos, ten algúa fumando ou no coche ou tal, que a verdade era un guaperas, non? Era un tipo con moi boa percha. Bueno, pois non sei se, creo que malonguei, sirva de homenaxe ao amigo ido e ao artista entrañable e profundo que se nos foi. Paula, no, non digas nada de min e xa comezou, porque vale, senón... xa nos coñecemos todos, así que non, non fai falta. Bueno, Xavier fixo un percorrido tan completo que eu vou facer un pouco como de home fráxil e puntilloso e poñer algún pequeno apunte en cousas que el xa dixo, De feito, coincido plenamente con todo o que dixo. O que quero facer, o que teña preparado é longuísimo, case tan longo como de Xavier, pero vou facer nada máis que pequenos incisos. Eu quero atender ao universo plástico de Alberto Datas como si non soubese nada de Alberto Datas, como si non fose nin galego, nin contemporáneo, nin nada, sino que fose un artista que eu vexo, e vexo ese escadro, non sei nin quen é, ser anónimo. E creo que podría funcionar ben como contrapunto justamente a todo o percorrido que fixo Xavier e que fixo Marisa, que foron moi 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 pormenorizados, non? Na vida e na obra de Datas, non? O primeiro que me chama a atención de Datas, o primeiro que me chamou a atención de Datas é o carácter invasivo que ten a súa pintura. É dicir, Xavier falaba dun termo que para min é fundamental, que é a vontade de agotar. Hai unha sensación indubidable de horror vago, de ocupar, de ocupación do lenzo. Non? Eu chamaría a iso agotar o que é inagotable. O problema é agotar algo que non forma parte do físico, sino que forma parte do psíquico. Datas, cando se enfrenta diante do lenzo, non se enfrenta únicamente diante do lenzo, sino que se enfrenta cun imaginario, se enfrenta cunha proxección que el ten diante dese lenzo. Entón, o primeiro problema que eu creo que el tería, vou ponerme as lentes, o primeiro problema que eu creo que el tería, poñome no seu lugar, sería un problema de orde topolóxica, unha cuestión topolóxica, realmente, non unha cuestión, a cuestión, claramente, a cuestión identitaria, que tamén hai, eu creo que é fundamental, a cuestión do eu. Logo veremos que, en realidad, a súa pintura é unha pintura xornal, unha pintura diaria. Unha cuestión do self, do sí mesmo, do quen son, realmente. E a cuestión política,
que di Xavier, es decir, a cuestión de cómo eso, es decir, ese botar signos ten que ser despois recibido por unha comunidade, eso creo que é, digamos que un terceiro ou cuarto ou quinto problema para él. O problema é físico, é realmente físico, é decir, como ocupar un lenzo, é de orden topolóxica, é decir, que cousas teño que facer para que o meu imaginario fique tranquilo, para que eu poida decir isto está agotado, isto está arrebatado. No dijo eso nunca. Bueno, nunca. Eu estou poñéndome na súa situación. Eu falei algunha vez con, por exemplo, con Gordillo, e el con Luis Gordillo, e el me decía, os cadros nunca están rematados. Nunca sei cando está un cadro rematado. E entón o que fago é, decía Gordillo, doulle a volta ao cadro e deixo que pasen 3 ou 4 meses. E sigo traballando noutros cadros, claro, porque os artistas son como os criminais, é dicir, unha cousa é que robes un banco e que non penses en seguir robando bancos, non? Entón, eles seguir facendo cadros. E, decíame Gordillo, ao cabo de 3 meses, doulle a volta ao cadro. Ai, é peligro. E, nese momento, se me convence, xa paro. Se non teño que seguir. Eu creo que datas, que no fondo é contemporáneo de Gordillo, e que habría que relacionalo tamén, porque é desa xeración, que son fillos, por un lado de Gorki, e por outro lado de Bacon, logo se hai tempo, non sei, creo que non vai haber tempo, pero falaríamos diso. Creo que o problema é como agotar ese espacio que fundamentalmente é imaginario. É dicir, que temos unha cuestión que nos produce gozo, o gozo de proxectar iso, o gozo de agotar algo, e tamén o remorso de que iso é inagotable, e polo tanto a necesidade de continuar. Eso creo que é fundamental. No sabes la de veces que lo hizo eso. Claro, é unha marcha continua. Non existe un cadro específico, sino para que desespero, non hai un cadro individual, sino que hai unha marcha da pintura que é física, como di Xavier. Es decir, efectivamente, é unha cuestión que antes que nada ten que ver co corpo, ¿no? Eso xa o dicía Valéry, ¿no? Es decir, os pintores antes que nada pensan co corpo, ¿no? E eu creo que hai unha cuestión corporal, unha cuestión orgánica, que é psíquica tamén. Es decir, que ten que ver ca psique. Esa sería a primeira consideración. A segunda consideración, se eu penso diante dos cadros de datas, tamén a suxeriu Xavier. Por sorte non continuou, e vou seguir eu. E é a idea da escritura, da escrita, da palabra. Non tanto a palabra no sentido máis articulado da palabra lingüística, sino da palabra la palabra tachada, ou mesmo da postpalabra ou da prepalabra, é dicir, todo aquilo que está antes da linguaxe ou depois da linguaxe. Todo aquilo que é afásico, efectivamente. E que, aí pido perdón por remitir a algo pedante, pero que eu creo que teria que ver moito con eso que Roland Barthes chamaba a escritura. A escritura. É dicir, datas ten algo que ver con ese concepto da escritura bartesiano. Barthes, cando falaba da escritura, da escrita, da escritura, remitía a Flaubert e falaba dunha declaración famosísima de Flaubert, cando Flaubert tiña 30 anos, que, teño en francés, traduzo directamente, decía Flaubert en 1852: o que me parece bonito, o que realmente me gustaría facer, di Flaubert, é un libro sobre nada, un libro sen ninguna relación exterior, un libro que se extendería sobre sí mesmo pola forza interna do seu propio estilo, un libro que non tería prácticamente tema, ou ao menos o tema sería prácticamente invisible se eso poidese ser. Esta é a declaración maravillosa de Flaubert, dun escritor, narrador, en 1852. Que quere decir Flaubert
¿O qué quiere decir Barthes cuando traduce isto como escritura? Es decir, Barthes falaba dunha escrita que non era transitiva, es decir, que non había nada específico que contar, non había un xeto directo. Ben, isto é o mesmo que topamos aquí. Es decir, é unha pintura que é escritura. É unha pintura que non está especificamente falándonos de nada concreto, de que non temos un tema específico, determinado, sobre o cal dirimir. Es decir, aquí non hai estrictamente paisaxe, non hai estrictamente narración, todo respira aire, decía tamén Flaubert, todas as, e isto é fantástico, todas as malicias, todos os plans, todas as combinacións de efectos, todos os cálculos que van por abaixo, que son os necesarios para un narrador, toda esa estructura discursiva do sentido, todo eso é o que rompe a escritura. A escritura rompe radicalmente con eso pola defensa dunha asignificancia tan brutal como corporal. E, bueno, este terceiro punto que creo que se me ocurre diante dos cadros de datas. Claro, si un opta por esta idea de que non hai nada específico, concreto, determinado que contar, sino o feito mismo de o discurso contándose, es decir, do pigmento tendo lugar, ¿no? Algo tremendamente malarmeano tamén, ¿no? A terceira idea é clarísima, e a vontade de liberdade absoluta, que eu creo que en datas é clarísimo, no sentido en que datas nunca quiso ser identificado con nada, con ningún movimento en concreto, máis alá de que se identificase claramente co expresionismo abstracto, ¿no? Eso é innegable, ¿no? Pero él foi moi claro nas súas entrevistas na defensa dunha liberdade absoluta, dunha falta por completo de todo tipo de prexuicio. Es decir, por exemplo, e isto usaría Xavier tamén, esa idea de abstracción fronte a figuración, él non participaba dese tipo de dogmas, non era en absoluto dogmático, porque él quería justamente unha práctica en liberdade, es decir, unha escritura, ¿no? Unha escrita, no sentido que digo de Barthes. Pero claro, o mesmo Barthes nos avisa de que esta idea da escritura, ou da escritura, da escrita, é tan fermosa como perigosa. Claro, é moi bonito decilo, pero finalmente, como poñemos portas ao campo? Es decir, como poñemos cotas a ese desexo da psique, a ese imaginario que se deixa botar de forma vertixinosa, ¿no? É decir, hai, e isto non o digo eu, a pesar de que me interesa moito o mundo espectral, como algún sabe, sino o propio Barthes, hai un fantasma da obra, é decir, o pintor imaxina unha obra final que o está tirando, que o está lanzando, que o está proxectando, que él mesmo entrevé e que él ten que deixar que agrome no cadro, deixar que emerxa, como decía Xavier, no cadro. Pero esa imaxe é sempre unha imaxe nebulosa, é unha imaxe fantasmal, efectivamente, é unha imaxe que nunca é real. E, polo tanto, o pintor está continuamente nunha situación de atisbar, de entrever, de tratar de formalizar algo que, de alguna maneira, non se deixa nunca apretar. E, por iso, a necesidade infinita de continuar unha vez tras outra. Sobre isto, claro, hai unha obra clásica que a obra maestra desconocida de Balzac, ¿no? Que esa pequena novela, esa novel, que é a primeira obra na que se fala dunha pintura abstracta, ¿no? E Balzac, en esta novela fantástica, eu teño nun dos meus últimos libros, no, en Pintores de la Vida Moderna, teño un capítulo sobre ela. Claro, Balzac fala nos dun pintor obsesivo, como era Datas,
tamén, en certa maneira, aillado pola pescuda, pola procura desa obra total, que busca alcanzar o cadro de perfección máis alta, pero finalmente o que sae, seguro que lembrades a narración, o que sae de todo ese inmenso proceso de anos e anos son unha cantidade de marañas, de borróns, de manchas, de liñas indescifrables, non? Eso é o cadro, a obra maestra descoñecida, non? De maneira que, claro, diríamos que o fantasma da obra dinamiza a obra porque lanza o pintor, pero ao tempo bloquea ao pintor, precisamente porque está obrigando continuamente a seguir un goce futuro, un goce nun porvir imposible, non? De maneira que esta sería a terceira idea, que ten que ver ca tensión. É dicir, a tensión plástica de Datas ten relación con esta indeterminación continua, con esta vontade absoluta de cumprimento e esta imposibilidade tamén absoluta de cumprir. E hai aí unha tensión, unha dialéctica que nunca se resolve, non pode resolverse. E claro, o fantasma, que é unha figura da recurrencia, é unha figura da repetición. O desexo nesta tesitura fantasmática sempre se repite porque nunca se cumpre. De maneira que o pintor na dimensión en que creo que Datas está, que é a do pintor basaquiano, está sempre nesta tensión irresolta. Unha tensión que sería a que se produce entre o imaginario ou o desexo imaginario e as trabas do real. As trabas do real son directamente trabas físicas, primeiramente trabas físicas, trabas materiais, é dicir, a rivalidade antes que nada é colenzo, cos pigmentos, ca praxis pictórica. Claramente, é unha tensión entre vida e obra. Unha tensión irresolta sempre entre vida e obra. Claro, cal é a solución desta tensión? Realmente non hai solución. Gustoume moitísimo cando Xavier dixo, eu non o sabía, que era un gran lector de Proust. Porque a única solución... Non quixen tanto decir lector que ese efecto descoñecido, sino como que él era moi prustiano, porque él parece un home moi tal, era un home moi tenro, moi de recorte. Ah, decías prustiano de, nese sentido. Prustiano non sentido persoal, no, Proust descoñezo si él era... Pero interesante, porque eu pensando neste conflicto entre mundo ou vida e obra, nesta solución, nesta dialéctica sin solución, pensei quen estaba nesa mesma tensión e inmediatamente se me ocorreu Proust. Cal foi a solución de Proust? Facer da súa vida unha obra a través dunha especie de diario, pero feito écriture, é dicir, feito escrita no sentido de Balzac, non? É dicir, destilar a vida, pero non na forma dun mero diario directo, inmediato, sino na vida dunha obra de arte. Destilar a vida facendo a literatura. Eu creo que a opción de Datas é semellante, nese sentido. É dicir, destilar a vida como unha experiencia de elaboración pictórica. É dicir, traducir a vida como vida pintada. Por iso, e con isto xa remato, a expresión da vida persoal de Datas é fundamental. É dicir, creo que, e iso decía Marisa, o seu estado de ánimo é crucial. Hai que entender a súa situación específica, e isto tamén é unha topoloxía
Es decir, a su atención anímica, diaria, específica, a que trata de dar expresión plástica, día tras día. Es decir, no taller, no obradoiro, día tras día. Barthes falaba con una expresión muy fea de biografemática, bueno, una expresión horrenda, ¿no? Pero podríamos falar únicamente de vida pintada. Creo que ahí es donde Datas también flipa con Bacon. Es decir, o que lle gusta de Bacon y de Giacometti es justamente eso, que son dos artistas que están continuamente traduciendo a su vida, un a través de la pintura y otro a través de la pintura y la escultura. Pero, y esto tenía que ver con las cabezas, pero no contemos tiempo, esto es muy claro tanto en Bacon como en Giacometti y creo también que en Datas. Cuando un trata de traducir a su experiencia biografemática, es decir, de hacer vida pintada, al mismo tiempo está haciendo tanatografía, es decir, está evidenciando o paso do tempo inapelable e fatal. Y entón, o principio dinámico da escritura, es decir, esta sorte de pintura diario, tamén se converte no proceso dunha dinámica de pulverización, de destrucción, de esnaquizamento, de agonía, de agon do propio self, do propio suxeito. E unha última aporte, porque senón xa non nos deixan seguir. Creo que nese sentido habría que observar tamén as obras de Datas nun sentido arqueolóxico. Que quere decir nun sentido arqueolóxico? No sentido de que aí quedan estratos dunha vida, igual que un arqueólogo busca os diferentes estratos nun lugar, ¿no? Aí que notamos? Notamos as violencias anímicas, os roces materiais e psíquicos que quedan expostos sobre o lenzo. Toda a obra de Datas é unha obra fragmentaria, tensionada, disyuntiva, tensa, justamente, porque hai unha dialéctica, e isto seguro que lle gustaría saber, unha dialéctica sin redención. Non hai solución posible nesa dialéctica entre fatalidade e compulsión pola escritura. E aí está, en medio está o signo. O signo está convulso, está tensionado nesa loita. Bueno, creo que deixo aquí por si nos dá tempo para falar un pouco. Creo que vos tocaste ese moitos puntos, a pesar de que de comezo parecía que non, pero porque esa pulsión continuada, esa violencia sobre o propio lenzo, esa necesidade de ocupalo todo, de non saber exactamente canto parar, é do que estaba falando tamén Marisa, ¿no? Non sei se queres facer alguna pregunta, aproveitando agora este pete, temos un ratito, ou se entre vos queredes tamén. Eu creo que se alguén quere falar mellor, non? Me fascina a idea esta da fragmentación, da linguaxe, pero algo que sigo todo en falta... Pre ou post linguaxe, eu creo que... É que, o sea, é máis o que oculta, o sea, que o que desvela. É dicir, me interesa máis non tanto o que mostra, sino o que me suxire por detrás, ¿no? O que na obra desvela, oculta, como eses, sabes, eso, esas veladuras que me remiten a un desvelamento que quere mostrar, ¿no? Quero decir, a pregunta sería: ¿qué ves tú o que ven ustedes do que se oculta en esta obra?
A ver, é que eu creo que isto ten que ver justamente co hai toda unha dimensión indudablemente psíquica, é dicir, Freud faría maravillas con isto, non? Eu creo que ten que ver ca compulsión, compulsión de repetición e a mesma compulsión de repetición, é dicir, o feito de tratar de chegar a ese punto cego que nunca se atopa, ¿no? Ese punto cego, ese lugar no que do cal o imaginario está enviándonos espejismos, ¿no? Do cal nos está enviando reflexos, ¿no? E entón, o feito de non poder chegar nunca a iso, se se chegase non seguiría pintando, ¿no? E eso ten que ver tamén ca propia resposta violenta. É dicir, hai unha posta do corpo, unha apertura do corpo que ten que ver cunha violencia, que ten que ver non no sentido da violencia que nos entendemos no sentido máis peyorativo, sino no sentido dun corpo que se deixa tomar por este xogo, ¿no? E evidentemente hai en toda esta pintura trágica, nesta pintura trágica hai unha resposta que ten que ver moito ca relación co prohibido e ca dialéctica do prohibido, ¿no? En fin, tratar de desvelar o reprimido, pero a represión responde dunha forma compulsiva tamén. Nese sentido, había artistas que son moi parecidos a él, que indudablemente están no mesmo universo. Por exemplo, Arnold Rainer. Eu creo que Rainer, que ten que ver con esa mesma idea de borramento, está moi perto disto, ¿no? É a resposta, que é unha resposta que Freud analizou, por certo, ¿no? Que ten que ver tamén con comportamentos infantís, ¿no? Comportamentos de violencia frente á imposibilidade de atopar o significado, de chegar ao punto, a ese punto, a ese grado cero de significado de perfección discursiva, ¿no? Entón, todo o cadro é como o paisaxe despois da batalla, é unha paisaxe despois da batalla, e por eso todo tipo de velamentos, de tachaduras, de veladuras, o significado nunca é claro, non existe realmente un significado claro. Antes, cando falaches ao final da túa intervención, falaches como de estratos ou substratos, non te di moi ben, e que eu creo que é un pintor de moito substrato, hai moito para baixo, é dicir, é como un iceberg que ten moitas partes abaixo, ou é como unha casa que parece que hai tal, e logo estiveron tal, estiveron os fenicios tal. En data seu noto unha estratificación profunda. É dos artistas que en Galicia me parece notar máis nese sentido, porque a arte, e a min é o que me costa tamén na obra de Datas e demais, é dicir, a arte moitas veces máis que responder formula preguntas. Eu creo que este é unha obra moi de formula inquietudes. Comezaba Marisa obra dicindo aquelo de que el se extrañaba de que lle gustase a obra, é dicir, porque é unha obra que é unha obra abrupta, é unha obra que non é unha obra que deixe facilmente o a contemplación repousada, ¿no? Nese sentido, eu creo que a cor, por exemplo, que non falamos nada, non temos tempo, non? Pero eu creo que a cor tamén ten un pouco esa idea, pero unha idea moito máis liberadora do que a mancha, non? Mentre que a mancha sería unha dimensión moito máis erosiva, moito máis violenta, moito máis ácida, eu creo que os golpes de cor a miúdo son golpes de redención, pequenas ideas de gloria, pequenos puntos de gloria, non? En Datas, pero isto nos daría para outro. Bueno, todo iso está a densidade da que falabas, Adiar, tamén esa densidade matérica, plástica, pero tamén psicolóxica, dese sexto, dese corpo tamén implementado nesa violencia contra o bien. Sí, e habría que ver tamén o uso dos periódicos, dos xornais, das revistas, que ten que ver con esta idea que eu creo que esta idea prusiana, non? É dicir, nos últimos momentos da vida citada, antigamente, da pintura xornal, volvió a pero no sentido literal, ademais, non? Ir collendo os periódicos da vida e ir transformándoos, non?
Bueno, tiene que ver con social también, que lo que decías, social o político. Sí, hay fotos que son claramente históricas, ¿eh? Claro. Sí. Pero hay un tema aí moi interesante, claro, un tema complexo, con moito filón e moi... Claro, o tema da escrita automática, non? Que teoriza Breton no ano 24. Ese tema, bueno, unhas pinceladas só sobre a cuestión, non? É dicir, ese tema de que o pensamento se facía na boca de Breton, do automatismo psíquico puro, no? de lanzar o discurso de tal modo que incluso na literatura entre os dous polos da metáfora, canta máis distancia houber entre eles, mellor para eles, no? Era máis, o sea, porque todo o mundo identifica un río cunha serpe ou cun camiño, pero no, un río, pues, sacarían o máis distante. Entón, claro, iso influye moito na arte do século XX e, de feito, algunhas persoas teñense referido incluso aos astratos americanos da Action Panty casi como os máis fiéis discípulos de Breton, en certo sentido niso, porque outros artistas que son tamén surrealistas como Magritte ou como Dalí en moitos momentos ou moitos deles son artistas moi en algún aspecto moi académicos no modo de facer, sí, que non hai ese automatismo conceptual, ¿no? Claro. Máis que surrealista. Entón, no, ben de Gorky. Eu creo que Gorky, claro, a conexión entre Francia e Nova York e tamén unha das referencias de datas, ¿no? Claro, e moito tamén a autoliberación que había en Bacon, ¿no? Pero entón datas, eu creo que é un pintor moito tamén do automatismo, e entón o automatismo saca moitos fluxos que eu creo que para o mesmo pintor lle son enigmáticos, porque cando se saca esa materia psíquica profunda, e claro, aí hai a dobre, bueno, poñendo nun extremo, moitos franceses querían un irracionalismo absoluto extremo. En España, en xeral, non triunfou esa tese, nin en Lorca, nin en Alberti, nin en Alexandre, nin en Cernuda, nin en moitos artistas. Porque moitos artistas quixeron, é como se collésemos a razón e o instinto, o irracional, como dúas rendas dun cabalo. A razón por un lado e o instinto. E moitos destes artistas, en vez de poñer o 100% distinto, que sería chegar quizáis ao grado cero da comprensión e ao caos absoluto, mesturaban en distintos graus o que era a racionalidade, sí, caos, a racionalidade con a nivel de caos. E este é un xogo, creo que moi importante na arte contemporánea e moito en datas, e que pode explicar moitas cousas, e moitas cousas obviamente son pulsionais. De feito, mira, Xavier, tiña aquí, claro, unha páxina de aforismos de e di cousas deste tipo: eliminar todo signo de cansazo, que a obra estea sempre en proceso de formación. Estos son textos de datas, ¿eh? Que o cadro se decida no último momento, que as contradiccións convivan nun todo, evitar as fórmulas e os sistemas que conducen ao aburrimento e ao tedio. Un cadro ten que sorprendernos sempre. A técnica xorde como consecuencia dunha procura de expresión. Os distintos estratos, non me acordaba disto, que se acumulan na tea, cos seus variados tratamentos, manchas, vibracións, transparencias, teñen que ser coherentes ca realidade expresada, que as forzas primitivas e elementais estean expresadas a marxe de representacións, que o oculto tome protagonismo, que os distintos estratos de formas e cores descubran ese drama. Todo está conducindo continuamente a esta idea de darlle cauce a unha expresión azarosa, salvaxe, compulsiva, para o cal hai que ter, decir, nese sentido, cando tú falabas da escola de Darsdat, eu veía máis a un músico de jazz, es decir, a un Coltrane, ¿no? Aquí todo es decir, hai que facer unha deriva no sentido jazzístico, ¿no? No sentido de, non tanto no sentido do atonalismo de Darsdat, ¿no? Da escola atonalista, sino no sentido de coller unha melodía como Charlie Parker e comenzar a esmagala e deixar modulala nunha forma brutal, non é salvaxe, pero tendo unha técnica portentosa para poder soster ese abismo, non? É dicir, a idea é soster o abismo, non botarse o abismo. Creo que isto tamén é fundamental, non? É que o curioso é que Datas, claro, Datas é un home de reflexión, Datas é un catedrático de arte que ten que explicar os procesos, é un home, e ten a súa tese doutoral, é un home que dominaba a racionalidade e o discurso ao máximo nivel.
E o sorprendente precisamente por iso é isto, un artista que acadou tales niveis clásicos, non, convencionais no ámbito da academia, e con esta capacidade tamén reflexiva e teórica que teña, porque a tiña, realmente o esforzo titánico que tivo que facer para desaprender e chegar a outros horizontes, non? E como atravesar o Atlántico como cando Colón ía un camiño descoñecido. Aí tivo que ser un traballo realmente eso tamén moi tremendo, un pouco caseración, non? E de loita moito con él, non? O sea, de loita consigo mesmo. Eu lexo xa o sei. Cando eu tiña 20 anos, que nas facultades de Belas Artes, por exemplo, en Barcelona, decían que había que facer un desaprendizaxe total, ¿no? Entón non se ensinaba ninguna técnica, nin se ensinaba nada, ¿no? Estamos nun momento en que Datas xa era maior, ¿no? Pero decir, hai un momento xeracional que creo que ten que ver ca xeración de Datas, porque claro, falabas ti que Datas ten, cando ten 20 anos recibe un academicismo do máis acartonado, es decir, é lamentable, ¿no? A dependencia ca tradición que ten un xoven nos anos 50, un descoñecemento absoluto na España do Partido, ¿no? Es decir, cando Datas aprende algo, cando marcha a Italia, de repente é cando se lle abren todos os marcos culturais, ¿no? Pero claro, esa xeración, que é un pouco a xeración de Lucio Muñoz tamén, ¿no? Esa xeración é que realmente tiveron que facelo todo como Robinsones, absolutamente aillados de todo, ¿no? E no, nese sentido teñen que facer un aprendizaxe brutal e unha desaprendizaxe posterior. Casi tan difícil o maior. Pero curioso... Esta idea de desaprendizaxe é moi típica das facultades dos anos 70 até os, eu creo que até os 90 aproximadamente. Despois as cousas cambian. É curioso porque eu tomei nota en casa de unha... Hai un momento, eu teño conversado con el isto, decir, bueno, Datas, tú que sabías pintar tanto e tal, e pasada, e él me contaba, me dicía ás veces, que claro, decía, joder, que aquilo, el que restaura a Luca Jordiano, decía, claro, tú ves esas carnacións, ves esos tal, ves esas sutilezas de luz, dices, bueno, eu quero coñecer, quero saber o que é isto, ¿no? E hai unha cita que ten el na súa tese doutoral, que di, é moi interesante, di, yo que me considero expresionista nato, o sea, que él se valora como un tipo que, como decía Raimundo Patiño, píntate pulsionalmente, dentro para fora, ¿no? Yo que me considero un expresionista nato, pero en aquel momento, moi preocupado por mi formación, decidí dedicarme al estudio e la comprensión de las cosas antes que a la expresión de mis vivencias. Claro, y él chega un momento en que... ten a bagaxe formal, pero esa bagaxe formal non lle vale para as experiencias que ten que contar. Iso é moi dramático. Iso a outro o tumbaba ou deixaba, digamos, nun impase de non ir a ningún sitio. Para dar ese paso, para camiñar e cruzar todas esas serranías de esforzo, de espirse de cousas que sabes, porque todo iso é doloroso. Iso digo que é un proceso propio dun tipo... contemple, non? Unha persoa que sabe o que quere, que sabe onde vai, que ten un gran mundo interior que vehicular e que non quere renunciar a ele. E por que consideras que non é, o sea, que le cuesta trabajo pasar del academicismo ese a lo que él hizo despois? O sea, porque yo creo que las dos cosas son compatibles. Él aprendió todo lo que tenía que aprender y despois hizo lo que le dio la gana. O sea, no, sí. No me parece que una cosa estorbe, bueno, a la otra. Pero o academicismo é moi... Non estorba, de feito, lle axuda. Cando él se libera, eso é unha forza inmensa. Y de todas pero maneras, para romper piensa, eso é moi duro. Piensa que é como se te esforce. Hai unha resia do academicismo que unha vez claro. que estás crecido nela é moi difícil. Por exemplo... Chillida contaba que él deixou de dibuxar ca man en dereita porque xa sabía perfectamente todo o que podía facer, estaba demasiado previsible e necesitaba unha aportación moito máis azarosa, tal como tuvo a dibuxar ca esquerda, ¿no? Hai que poñerse na situación dun artista para entender iso, ¿no? Es decir, o academicismo moitas veces é absolutamente sofocante, es decir, é un lugar, isto decía John Cage tamén, non? É moi difícil, tendo todo iso detrás, poder decir algo de novas, non? Pode ser demasiado asfixiante, non?
mesmo demasiado previsible ou demasiado fácil. E esta xente estaba buscando, especialmente esta xeración, estaba buscando justamente, están vivindo na vanguarda, é dicir, logo despois ven a posvanguardia, que é outra cousa, non? Pero esta xente está buscando unha novidade radical, que están nesa tesitura do novo, e para iso tens que romper, non? Pero todo eso se rompe a posmodernidade, non? Claro. É que é un artista poético, creativo, porque realmente ele, cando renuncia a iso, tamén está renunciando a unha gran parte de si mesmo. Ele traballou como un esforzado, ademais con circunstancias económicas non favorables, para facerse unha carreira e un coñecemento. E cando tes ese coñecemento, de repente dis, tes un impasse expresivo. O sea, ti tes o teu mundo, pero non o logras comunicar. E é unha viaxe moi dura, e eu creo que son as probas de fogo da maioría dos artistas. Bueno, a conquistar, que veces que como que había un sufrimento físico, psicolóxico nese proceso de pintar, creo que ten tamén que ver con iso, ¿no? con esa procura da ruptura, que no, evidentemente non debe de ser fácil. E que ti tens que conquistar a tua linguaxe. Tens que conquistar o teu dicir. Este espazo, verdade que seguiríamos aquí horas, porque se fixo, a mí se me pasou voando, verdade. Porque ademais penso que de unha cousa que fiábamos o anterior foi super interesante. Agradecervos aos tres a generosidade e tamén esta gozada de tal en a que descubrimos que Alberto Data realmente debería de estar aquí todos os alumnos e alumnas de Belas Artes. Hai alumnos, moi ben. Bueno, que non estamos en clase xa. No, pero eso se van a dixo con que votaban de Belas Artes estudantes. E eu quería decir que sí, que hai alumnos. Pero non están en clases xa. É que non teñen clases xa, non? Non teñen clases, están estudiando para os exames. Está con os exames. Se vai a colgar. Podedes difundir para que o alumnado tamén o es. Bueno, vamos a despediros con un aplauso aos tres. Foi unha gozada. Seguiremos disfrutando das seguintes jornadas de Revisando a Nosa Arte, celebrando estes 40 anos do Consello. Gracias a todos por estar e por compartir. Gracias.